facer esos soños realidade, que iso é super importante. Somos un equipo multidisciplinar, hai 8 departamentos representados na biblioteca, incluído Educación Física, que sempre ten moito que decir e que aportar. Pero nós non nacimos como equipo, é algo que nos pensamos que é interesante na nosa historia. Non nacimos como equipo de Biblio, é dicir, nós non chegamos un día e tiñamos unha Biblio para levar adiante. Pensando onde estaba a nosa orixe, pois estivo na pandemia. Para a nosa pandemia foi oportunidade. Por qué? Pois porque tiñamos unhas... Bueno, xuntáronse moitas cousas. Había unhas instruccións de que tiñamos que facer actividades organizadoras, traballar por proxectos, non tiñamos que avaliar, onde desaparecía esa presión do currículo. Nós non o sabíamos, pero nese centro había un grupo de xente que pensaba que se podían facer as cousas de outro xeito. Este parecía un momento perfecto. Por qué? Porque tiñamos estas instruccións e porque alguén que non daba a cabeza onde había tempo a idea dun proxecto interdisciplinar, que lle parecía moi interdisciplinar, que xiraba alrededor da historia da expedición filantrópica da vacina, sobre todo centrada na súa vertente máis galega, de Isabel Zendales, os nenos expósitos que saíron de Porto da Coruña. Parecía un momento perfecto, non? Estábamos en plena pandemia e tiñamos esta historia que tiña tantos elementos, entón xurdiu unha proposta moi modesta do Departamento de Inglés ao Departamento de Biología, porque parecía que o Departamento de Biología era imposible que dixera que non, cando íamos tratar dun xeito ou do outro, virus, bacterias, vacinas, etc. Eu diría que este é o primeiro momento no que nos sentimos a máxima. Por qué? Porque o Departamento de Biología dixo que sí, comentamos nese claustro online que íamos facer isto entre 3 persoas, e de repente había aí conectados 14 profes, 7 departamentos distintos, dispostos a falar e buscar un xeito diferente de facer as cousas. Entón, deseñamos un proxecto no que desapareceron todas as materias en secundaria, ali non había matemáticas, non había linguas, non había biología, non había nada, había unha aventura. Nos íamos empezar unha expedición como a da 1803, queríamos chegar con esa primeira vacina a América e invitábamos ao noso alumnado, porque precisábamos unha tripulación nesa viaxe, e invitábamos ao noso alumnado a vir con nós, para así, entre todos e todas, tentar solucionar esa pandemia na que estábamos. Foi maravilloso, porque foi o noso primeiro proxecto. Por iso nos gusta mencionalo cando contamos a nosa historia. Fíxenos conscientes de que éramos capaces, de que había xente nese centro que pensaba que se podía traballar de outro xeito. Desapareceron as materias, tiñamos ese produto final, estábamos facendo o tratamento da información, aínda que nós non lle chamábamos así porque non sabíamos moi ben que era aquilo, porque non éramos Biblio todavía. Foi orixe, para nós é importante porque foi orixe. O curso seguinte temos que volver ás aulas, afortunadamente, e nos entendemos que Cendal todavía ten moito que aportar e que hai que reformulalo, que nos estamos aprendendo, fixemos un intento, pero hai moito todavía que facer aí, e queremos leválo ao centro. Entón, empezamos a introducir cousas, xa sabemos un pouco máis, introducimos cousas novas. Unha para nós das máis importantes foi levar o proxecto á Feria das Ciencias de Ponteareas. Estaba o noso alumnado de primeiro da ESO, coas súas infografías, cos seus murais, cos xogos que deseñaran para compartir toda esa investigación que fixeran, no centro da vila, compartindo todo iso con familiares, e con toda a xente que pasaba por ali. E outro elemento máis, tamén para nós moi importante, que era a figura do experto, da experta neste caso. Era unha profesora da Universidade da Coruña que acompañara o profesorado durante o deseño da actividade, do proxecto, e estaba ali, na vila, no centro da vila, co alumnado de primeiro da ESO, con toda a súa diversidade, esta profesora de xenética da universidade, compartindo tempo, espazo, coñecemento. Outro momento máxico. Que pasou este curso? Que non sentíamos unha necesidade. A nos faltaba no sala, porque claro, unha cousa era facer un proxecto
Dende a casa tirábamos horas e horas ali unha vez por semana, dende as 4 da tarde ata a cea, pensando que facer, como o que queríamos, diseñando, e nos entendíamos que en presencial non podíamos, porque non tiñamos os tempos, o día a día comíamos, supoño que todo o mundo sabe que é isto. Empezamos a pensar que non se que necesitábamos era un departamento de proxectos. Facía falta tempo de coordinación, unha estructura que nos fixera visibles para que outra xente tamén se pudiera animar. Sempre digo que menos mal que non tivemos o atrevemento de pedir, porque o curso seguinte descubrimos que ese departamento de proxectos xa existía, que non só existía no noso centro, senón que estaba en todos os centros de secundaria, e que non só era un respaldo, senón que ademais tiña a obriga de fomentar, a responsabilidade de fomentar este tipo de traballo. A nos, a biblioteca chegounos como un agasallo, eu diría que case dun xeito intuitivo, porque a persoa que leva a biblioteca tiña que deixala, entón un equipo directivo, pois falou coa persoa que coordinaba esos proxectos e fixolle esta proposta. Non sen antes falar lóxicamente coas compañeras, pois a resposta foi que sí. Entón aí comeza a transformación, non? Comeza a transformación con dúas liñas que entendemos que foron básicas para nós. Unha formación intensa, tanto con todo o que podíamos pillar de bibliotecas escolares na que nos admitían, co Cefore. O Cefore para nós foi un faro constante na formación, fixemos formación en ABP, o ABP pedíanos aprendizaxe cooperativa, e tiñamos aí a Carmen Baza, a nosa asesora, que sabía perfectamente, ¿no?, os pasos que nós precisábamos dar. E logo visitando moitas bibliotecas, aí descubrimos, había unha persoa no equipo que sí que sabía, porque sí que tiñamos unha persoa que tiña experiencia en biblioteca, pero o resto, ninguna. Entón, descubrimos o resto a increíble generosidade que hai no mundo das bibliotecas escolares galegas, porque non houve unha soa vez que levantáramos o teléfono e dixéramos gustaríanos ver a vosa Biblia, saber como traballades. Ninguén nunca dixo non, ninguén nunca dixo o trimestre que ven, sempre foi un sí, sempre foron portas abertas. E para nós foi unha aprendizaxe importantísima. Claro, neste periplo de formación nos víamos algo que era a importancia do espazo. En todas esas biblios, en todas esas formacións, o espazo era fundamental, é dentro da lógica, non? O noso centro ten un problema de espazo extremo, non? Para que vos fagades cargo, por exemplo, un centro que se creou, comezou a funcionar no 2008, pero non temos salón de actos, por exemplo. É un centro que se creou para secundaria, é dicir, un máximo de 300 alumnos e alumnas, e o ano pasado andivemos bastante por riba dos 500. Entón, o espazo é un problema. No plano só tiñamos unha opción, non? Temos que crecer, non podemos estar con 500 alumnos en unha biblioteca de 90 metros cuadrados que ten que ofrecer cousas e así non podemos. Vedes que, según mirades a dereita, están as portas de entrada do centro e polo outro lado hai unha escaleira de emerxencia. Iso non se pode tocar. E o único que quedaba aí era a xefatura de estudos. A primeira vez que lle comentamos a idea de tirar ese tabique e convertir todo en biblioteca a alguén, que era a secretaria do centro, compañera do departamento, díxonos que se non pasaba algo, porque como vai un xefe de estudos a traballar sen un lugar onde estea a xefatura de estudos. Entón, lógicamente, nos asumimos que, que iso era que non se podía facer, non pode ser. O que pasa é que a idea seguía nas cabezas cada reunión, e que este tabique, dixemos, non íbamos falar con Marcos, que é o xefe de estudos, e a ver que pasa, non íbamos directamente. Un momento máxico, outra vez, porque Marcos o que nos dixo foi: o centro non é meu, o centro é do alumnado, así que, por favor, decídeme onde tendes pensado que marche. Nós o teñamos super claro, por si acaso. Estaba aí en frente a administración, que tiña 50 metros cuadrados, máis o sete do arquivo, e a persoa que leva a administración do centro era a única persoa do centro que entendía que o seu espazo era demasiado grande para só unha persoa. Lugar
perfecto, porque estaba máis xusto enfrente, mesa, cadeira, e ali estaba o xefe de estudos. Empezamos esa transformación, non temos moitas fotos aquí, ainda non aprenderamos a importancia de ir facendo fotografías e recoller o que vas facendo, pero, bueno, aí vedes un pouco que era o recuncho da xefatura. Estábamos en pleno expurgo, primeiro expurgo, do que seguro que non teño nada que contar, nunha profundidade inmensa que non esperábamos, a que lle seguiron dos tamén de bastante profundidade, e ainda aparecen sorpresas ás veces. Bueno, nós o teñamos clarísimo, era a final de curso, íamos tirar ese tabique e había que facer unha proposta completa. Para nós isto todavía non era o que precisábamos, non? Entón, vedes aí ese despacho de dirección de 23 metros cuadrados, que está aí, bueno, a Biblia só hai un corredor no medio, porque pon dirección, pero seguro que todas as veces que iso é unha radio escolar, vamos, como feita a propósito, non? Como nos saíra moi ben co xefe de estudos, decidimos falar con Álvaro, co director, e dicirle, mira, é que Marcos marchou e isto parece tal cual un espazo para unha radio escolar. E, por suposto, claro, se Marcos marchara, el marchou tamén, e ademais vendo a vantaxe de que como traballan en equipo, e así traballaban xuntos todo o rato, e marchou tamén para a administración. Vedes aí esa sala de profesorado, que na pandemia perdemos absolutamente todo, sala de profes, bueno, todo. Entón, esa sala de profes aínda non fora recuperada como tal. E nós, neste momento, estábamos redactando os proxectos tanto para Plan B como para os polos creativos, que era o primeiro ano que se ofertaban os polos creativos. Entón, para os dous proxectos, ese espazo era preciso, e seguía estando no sitio perfecto. Bueno, perfecto. Hai un corredor no medio, pero non está tan mal, non? Claro, non podemos levar ao claustro unha proposta de deixar a todo o mundo sen sala de profes, que nós tamén queremos ter unha sala de profes. Buscando onde poñela, seguro que todas estades pensando mesmo, porque aí á dereita hai unha serie de seminarios de lingua castelá, de lingua galega, que claro, na nosa mente tan proxectual do que había que tirar tabiques para facer espazo, para traballar xuntas, para traballar en equipo, para traballar por proxectos, esos departamentos o único que facían era impedir o traballo como había que facelo, non? Entón, entendíamos que había que tirarlos e facer unha sala de profes que aínda colega ia ser máis grande que a que tiñamos antes. Non éramos conscientes da que íamos montar, porque aquel claustro creo que foi o máis difícil que recordo onde que estou no centro. Descubrimos que cousas como, por exemplo, os departamentos didácticos hai xente para que son super importantes, aínda que nós non o entendamos. Bueno, entendimos que tiñamos que parar, vale? Parar e reconducir aquilo, porque se queremos facer unha Biblia de todos e de todas, unha Biblia inclusiva para toda a comunidade educativa, non o podemos facer de espaldas a unha parte do claustro, por pequena que sexa, porque é verdade que a nosa percepción é que esa resistencia, digamos, non era moi numerosa, pero sí era moi intensa, vale? Estábamos provocando algo que non podía ser. Entón, tivemos que recolocarnos. Foi un sueño un pouco duro, porque aparte de que isto nos saiu fatal, e además non é... O sea, recolocarse precisa tentar que ver as cousas de outro xeito. Sí que nos deron os polos creativos, pero non nos deron o plan. Entón, claro, tivemos un desgusto descomunal, non entendíamos nada tampouco, foi un momento de moita recolocación, porque nos víamos, o sea, sentíamos definidas, non? Por moitas cousas, e sobre todo veíamos moito non poder acceder a determinadas iniciativas como Radio na Biblio, como lectura familias, e que claro, se non é centro plan B non tes acceso, non? Durou un noso disgusto media hora, porque o guai de traballar en equipo é isto, que de repente alguén di, da igual, non somos plan B, non temos cartos, non temos opcións A, pero non imos traballar como se fóramos plan B, vale? Danos igual. E así fixemos. Durante o curso 22-23 retomamos Zendal por última vez, porque había algún paso que entendíamos que podíamos dar. Volvemos á Feria da Ciencia, a Semana da Ciencia,
neste caso con un proxecto distinto, porque xa tiñamos ese material de polos creativos que entendíamos que era moi importante que o alumnado de primeiro da ESO empezara a manexar, entón fixemos como outro enfoque. Fixemos un roteiro, outra vez, os expertos, dous periodistas que tamén nos axudaron todo o deseño do proxecto, especialistas no tema de Zendal e os expósitos, levaron aos 90 alumnos e alumnas de primeiro da ESO polas ruas de Coruña, non? seguindo puntos importantes na expedición. E fixemos, esta vez, moito máis conscientes, tratamento de información, xa tiñamos moitos títulos, moitos títulos desos 2 anos, non? Que podíamos manexar, que o alumnado podía manexar, investigaron aí e como produto final fixeron os seus propios libros contando a historia de Isabel e dos nenos dende outro punto de vista diferente. Ese ano estivemos no PEM, estivemos 3 contratos programa, a verdade foi un ano moi intenso. Club de lectura, no club de lectura duplicouse o número de participantes, abrimos grupos novos, algún con algún CEIP da zona, os recreos tiñamos oradoiros, como non tiñamos espazo na biblia, o que facíamos era sacar os corredores, os materiais para que o alumnado pudera participar, e iniciamos un camiño no que seguimos, que é moi importante para nós, para tentar atraer as familias ao centro, á biblioteca. Empezamos un obradoiro de memoria familiar, no que houve moita emoción, viñan as familias, estábamos os profes, persoal non docente, alumnado, para facer memoria familiar e construir esa historia, non? Entre todos e todas, rematando cunha mostra e cun libro de receitas familiares, no que está non só a receita, senón tamén a historia que leva consigo, que compartiron tamén, como vedes aí, nesa mostra final na que probamos todas esas receitas. As familias foron invitadas tamén nesta recolocación, tiramos tamén das familias para participar nun proxecto que é xunto co proxecto Zendal, os 2 máis importantes para nós, na nosa historia, que é o dos espazos. No momento no que entendemos que así non o podemos facer, temos que buscar un xeito de como facer, e recordamos que nunha visita a un deses centros tiña un proxecto moi chulo, que nos dixera que guiados por un arquitecto, que ese arquitecto traballaba con toda a comunidade educativa, que saía un proxecto de todos e de todas, parecía que nos queríamos, non? Entón, chamamos a nosa asesora do CEFORI, a Carmen Baz, comentámoslle isto, e Carmen dixonos, sí, moi ben, pero iso non é o que vos queredes. Vos o que queredes é amar Penela. E isto é o genial de ter unha asesora así, non? Que nos dicíamos, vale, pois se Carmen di que nós o que queremos é Mar Penela, pois con Carmen a tope. O sea, Carmen sabe o que precisamos. E Mar Penela foi outro agasallo. Mar Penela traballa con toda a comunidade educativa. Ali analizamos os espazos do centro, o profesorado, que sabemos que teñamos espazo, o sea, problema de espazo, pero non estaba todo analizado. As familias vinieron ao centro, descubrimos que había familias que nunca estiveran no patio, por exemplo, vale? O alumnado e o profesorado. Fixemos enquisas a alumnado, profesorado, personal docente, a todo o mundo. Analizamos esas enquisas invitando tamén as familias e a todo o profesorado para chegar a conclusións. E traballamos especialmente con alumnado de primeiro da ESO, porque ese ano tivemos outra oportunidade, que era que o equipo directivo conseguiu, despois da nosa petición, que todas as titoras de primeiro da ESO, que todas somos parte do equipo da biblioteca escolar, tivéramos a materia de proxecto competencial, viva o proxecto competencial en primeiro da ESO. Entón, nós éramos quen de, aparte de nas nosas materias, nese momento no que teníamos proxecto competencial, desenvolver ben este proxecto. Todo o que íamos aprendendo con Mar, o íamos canalizando neste alumnado de primeiro da ESO. Entre todos e todas decidimos que non o que precisamos... Bueno, estaba claro que o que había que intervir era o patio, porque este centro está como está, o patio non hai unha árbore. O noso centro fixose nunha carballeira na que se talaron todas as árbores que quedaron por fora e aquí lo único que hai é cemento.
vale? Entón, todas as que deixa aí están fora do instituto, vale? Entón, o alumnado, nos, por exemplo, unha das cousas que descubrimos pensando, era que o alumnado que facía nos recreos era dar voltas alrededor dunha especie de pabellón que hai aí, pero claro, démonos conta de que non podían facer máis, porque non tiñan un sitio para sentarse, non podían facer nada máis. O que pedía o espazo era dar voltas alrededor de máis de medio. Entón, fora, o patio, e unha aula, porque non nos chega o espazo, e xa que temos unha aula, xa podemos facer para algo que é inviable, salvo telos a todos no chat da biblioteca, ter unha aula onde poidamos ter ata 90, as nosas aulas son de 30, e temos 3 liñas, entón ata 90 alumnos e alumnas ali sentados. Entón este era o reto para nós e para o alumnado do primeiro da ESO. Sí. Baixábamos cos 90. Uns estaban no gimnasio facendo cálculos e deseñando. Outros estaban fora vendo onde tiña que ir exactamente, preparar esa aula e a ser circular. Entón, onde tiña que estar o centro para que cobrara todo, facían, vedes por aí, están con cartón, sentados, facendo, pois, todo o que precisan. Estivo tamén Mar Penela facendo formación con eles, o que te fixo moitísima ilusión, Teresa arquitecta que formaba os profes, tamén os formaba a eles, e quedou todo listo para ter, para no verán, construir pois, o que ia ser a nosa aula exterior. Fixemos máis. Iniciamos unha biblia de 90 metros cuadrados, e vedes aí como ao clase do 2023 levamos unha proposta que transforma a biblia en 250, que é, basicamente, dende o punto de vista da biblia, o mesmo proxecto que o xuño anterior, pero esta vez é aprobado sen ningún voto en contra. Ningún. Por que? Porque nesta análise paso a paso, unha cousa que era fundamental para nós era localizar que era o que provocaba eses non tan non e darlle unha resposta. Unha delas, por exemplo, foi, se vedes aí a sala de profesorado á dereita como queda, nos pensábamos tirar todos os tabiques, parecíanos magnífico, pero se non tirábamos todos e tirábamos o dous, tiñamos unha sala de profes, pero podíamos deixar un espazo pequeno para traballo individual do profesorado que así o precisara. E fixemos así un pouco con todos eses non. Ese ano sí que solicitamos o plan B por segunda vez, bueno, ano maravilloso, tamén nos deron o plan B, non? Todo caía xunto. E agora mesmo temos pois, esos espazos, este ano cambiamos os nomes, temos unha biblia con varios espazos, ese espazo Hipatia, todo está en construcción, por suposto, vale? Pero xa vedes que é un espazo moito máis acolledor, que ten recunchos, que está aí o libro informativo crecendo. O noso obxectivo este ano, ademais de manter este traballo nos espazos, é o libro informativo. O noso PFBP este ano está para traballar o libro informativo. Ese é o espazo da Vinci, sería a sala que teníamos enfrente, ten, digamos, a parte de ter o cómic, o sea, por supostísimo que tamén hai libros, pero ten ese material máis pesado dos polos creativos que é máis difícil mover, entón está aí localizado. Está o espazo Ondas, que é a radio, que como está en plena transformación, pues, non trouxen fotos. E está ese espazo Ágora, vale, que é o espazo máis noso, onde o alumnado, non sei, o sea, aí están os recreos, está ese. De feito, houve retrasos na construcción e había que veros ali dicindo, profe, dixestes que era en setembro cando aí estaba e aquí están construindo, e estaba en construcción, e nos morríamos con, bueno, sobre todo eu morría con medo porque estaban aí as cousas a medio poñer e xa se sentaban ali. E ti vías a necesidade imperiosa do que estabas facendo. Podemos facer cousas increíbles, por exemplo, ter unhas familias, isto foi un intercambio con Portugal, era imposible antes. Estaban as familias, estaba alumnado facendo un concerto, familias portuguesas, familias de aquí, un mogollón de xente, acollida polo centro, acollida por un espazo da Biblia, e nada, agradecer, que xa seguro non pasei dos 5 minutos, a toda esta xente que foi aquí mencionada, que non me dá tempo de mencionarla outra vez, pero todas estas biblios, toda esta xente que nos dá soporte, porque ao final
as biblios somos un equipo dentro das paredes, non? Dentro dese espazo, pero logo temos moito soporte alrededor, moitas enerxías alrededor da que hai que beber, da que hai que aprender. E a mí me gusta tamén dar as grazas, incidindo no noso camiño, a todos os compañeiros e compañeiras que soñan con nós no centro, agora falo dentro do centro, que soñan con nós porque sentimos que son parte. Pero tamén nos gusta moito agradecer aos que non soñan con nós, aos que non nos entenden, pero que nos deixan facer. Porque nós podemos seguir soñando, podemos seguir emocionando, e grazas a eles tamén. Continuamos, eu son Diego, somos responsable da Biblioteca Escolar de Feita de Galán, en Arteixo. Nós somos un centro línea 2 en educación primaria e línea 1 en educación infantil. Ganamos a línea despois en educación primaria porque temos escolas adscritas, o menciono porque despois é importante para contextualizar un poquinho a nosa biblioteca. Quero falarnos un poquinho, que lo chamase transformar a biblioteca, transformar a escola. Eu cheguei a este cole este ano no meu cuarto ano, e a biblioteca era un almacén, simplemente, vale? Era un sitio pechado, húmido, cheo de caixas e 4 libros. É dicir, era unha biblioteca que non se utilizaba. A biblioteca estaba totalmente descentralizada, a biblioteca entendíase que cada titor, os seus presupostos de aula, compraban libros para ter na súa aula o seu presuposto, e aí estaban os libros, e eles gestionaban cada tutoría os seus libros como querían. É dicir, que a biblioteca era simplemente un sitio que estaba aí pechado e xa está. Entonces, cando cheguei a este cole fai 4 anos, comenzamos, e a primeira coordinación, comenzamos con un proceso de transformación da biblioteca que pouco a pouco está tamén transformando toda a nosa convivencia, toda a nosa dinámica diaria da escola. Preparei un pouco a presentación, que ahora cando estaba vendo a presentación de Hilda de María, que precisamente quero mostrar un poquinho, tocando todos esos puntos que elas estiveron falando e que temos que cubrir despois a memoria, como vamos traballando cada un deses puntiños pouquiño a pouco, de forma moi progresiva, como xa vos digo, entramos en plan do curso pasado, estamos en ese proceso de transformación, pero como pouco a pouco vamos tocando esos puntos e vamos traballando ata chegar a esa transformación da escola que queremos. Nos, como vos decía, o noso centro tiña un espacio que era un almacén puro e duro, vale? Non estaba pechado, ninguén accedía a él, simplemente había humidade. A chegar eu, abrimos o espacio, condicionamos como puidemos, non estábamos en plan B, non había moito presuposto, pero sí que comenzamos a preparar mobiliario, a preparar, a condicionar todo o espacio que tiñamos para poder, polo menos, comenzar a ter unha colección de fondos e que a xente pudera acceder a él. A nosa biblioteca é pequena, non contamos con ampliación, pero bueno, un espacio que permite ter tamén diferentes espacios diversificados e tamén nos obligou a abrir a biblioteca fora dese espacio, a abrir unha biblioteca, unha sección da biblioteca, digamos, na sala de mestres, seccións nos corredores, temos outras seccións tamén que serían as bibliotecas de aula. Entonces, eso é algo que nos permite que a biblioteca poida abrirse máis, si, os nosos espacios son pequenos, e a partir que poda acceder moita xente na sala de mestres, o catálogo que é para mestres, nos corredores, o catálogo mellor que máis relacionado ou que queremos con diferentes temáticas ou conmemoracións que estamos traballando nese momento. É dicir, que esas seccións van permitir abrir a biblioteca a outros espacios. Ora tamén xa temos espacio, outra sección no patio, tamén con fondos para que nos recreos, temos un bibliopatio, tamén o alumnado que está no recreo poda accederse a eses. Algo tamén moi importante para nós, nos espacios da Biblio, foi que o espacio fora inclusivo. Inclusivo non só nos referimos a que, ou polo menos no noso equipo de biblioteca, entendemos a inclusión non solamente o alumnado con necesidades educativas especiais, ou os NEAE, vale, que se teña aberto, que non teña barreras arquitectónicas, vale, eso xa vamos por feito, que ten os espacios totalmente accesible. Pero tamén queríamos acceder a outro tipo de alumnado que vira na biblioteca un espacio seguro para eles. Entón sí que decidimos que tiña que ser un espacio no que na porta temos bandeiras LGTBQ+, temos bandeiras de poder femenino, para que tamén entendan que esos espacios son espacios seguros para eles e que na biblioteca van encontrar un lugar onde van
sentirse seguros, van notar moitas respostas ás súas necesidades, vale? Entón, tamén para nós é moi importante, de feito, cando falabas das memorias deso, eu entendo que a inclusión tamén, a biblioteca ten que dar resposta a moito deste tipo de alumnado. Se pasamos un pouco ao equipamento, bueno, evidentemente, entrar en plan B, o noso espazo ahora mismo é totalmente diferente ao que xa tiñemos, vale? Pudimos comprar un montón de mobiliario, o mobiliario foi estudiado en dous PFPs que tivemos, as necesidades que tiñamos un puño no centro para a ver como podíamos organizar eso en base ás nosas necesidades de centro e ás nosas necesidades de alumnado. En canto ao equipamento, isto foi moi importante xa desde o primeiro ano. Era evidente que se queríamos darlle vida á biblioteca necesitábamos equipar a biblioteca. Aquí sí que somos algo privilexiados, ao mellor, en diferencia de outros centros. O Concello de Arteixo sí que conta con un programa de innovación educativa que se chama Arteixo Innovación, que dá unha partida económica moi importante aos centros do seu concello. No meu cole non se estaban plegando esa dotación económica, foi unha dotación económica de 15.000 euros anuais a cada centro educativo do concello. No noso cole non se utilizaba porque ningún profe sabía en que empregar esos cartos, porque sí que implica que se collías esa dotación económica, tías que facer un proxecto no que presentabas en que ibas a empregar esos cartos e despois unha memoria final no que justificabas o emprego de todo ese tipo de recursos. O chegada eu ali e cando me enterei que había ese proxecto que nos estaban empregando decidí que era o momento de empregarlo na biblioteca. Entón, ese primeiro ano xa encontramos unha dotación importantísima de recursos, sobre todo para traballar a información. Cogimos unha dotación de 26 tabletas, computadores portátiles, un proxector como que temos aquí que proxecta na parede que é super útil para despois fixemos obradoiros, talleres, etc. Que fixemos unha dotación material máis audiovisual como micrófonos, croma, deunos para facer unha dotación moi importante audiovisual para traballar a información que entendíamos que era unha das necesidades que tiña a biblioteca e unha das necesidades que tamén queríamos cubrir para a nosa biblioteca de futuro. Entón, sí que entendo que é algo privilexiado no noso caso, pero que desde a Consellería tamén creo que temos outros mecanismos onde poder conseguir fondos, que dicir, bueno, aparte do dentro do 5-10% que ten que dar o centro, pois sempre hai convocatorias a concursos ou outras convocatorias que sí que nos van poder permitir ganar un tipo de cartos para dotar isto mentre non chegamos ao plan B, que vamos poder entrar en esa partida máis importante. Pero, bueno, eso digamos que foi a nosa dotación máis importante a nivel audiovisual. Despois, comezamos tamén con toda a dotación de fondos, tamén fixemos un expurgo enorme e empezamos a comprar fondos xa do noso interese, que volvemos despois nese apartado. Tamén era moi importante entrar todo no apartado de recursos inclusivos, vale? Entón, todo eso tamén entendemos que darlle a resposta a todo o alumnado, tanto multiformato como multinivel, é imprescindible. Entón, tamén foi unha dos nosos obxectivos en estes 3 anos que levamos, seguir dotando a nosa biblioteca de recursos multiformato, multinivel, que den resposta a todo o alumnado, independentemente de cales sean os seus estilos, as súas preferencias e ritmos de aprendizaxe. E tamén esa dotación de recursos creativos, que ao non estar en plan e non poder hacer a biblioteca creativa, puidamos ir comprando por medio de Arteixo Innovación e despois das partidas ou orzamentos que o centro destinaba á nosa biblioteca. En canto aos cambios que fomos facendo na colección, como os decía, un dos problemas principais que tivemos, que seguramente a mellor vos ainda tamén estades en ese punto, cando cheguei a biblioteca, era unha biblioteca totalmente descentralizada, é dicir, a biblioteca non existía, as bibliotecas eran bibliotecas de aula, cada titor era un coordinador de biblioteca da súa biblioteca de aula. O primeiro traballo máis arduo que tuven foi convencer a todo o claustro de que eso se acababa, que empezábamos a ter unha biblioteca única centralizada polo equipo de biblioteca e que as bibliotecas de aula pasaban a ser controladas por nós, que todavía que baixar todos os fondos á biblioteca, que tiñamos que catalogar todos os nosos fondos de biblioteca e despois a partir de aí xa montaríamos, en base ás súas necesidades, evidentemente, as bibliotecas de aula. Así que hai profesorado que entendo perfectamente, pero moito profesorado si que poñía pegas e a veces as entendíamos dicindo, hombre, que eu o ano pasado todo o presuposto que tiña de aula gastei nos libros e de repente mos a gastar a biblioteca. Non entendían que iban ganar moito máis con isto porque iban a acceder a todo o catálogo de biblioteca que realmente cos seus cartos de presuposto de aula que solo permite comprar un determinado número de libros e non podes acceder a outro tipo, ¿no? No momento que comprenderon eso, conseguimos centralizar todo na biblioteca e agora as bibliotecas de aula funcionan totalmente centralizadas por nós. É dicir,
A principio de curso facemos as bibliotecas de aula, é unha selección de, creo que entre 25 e 30 libros que facemos en consenso co titor e vanse turnando a medida que os profesores van tendo a necesidade. Todos esos libros están no noso sistema de xestión de biblioteca, están ubicados nas aulas, entón é moi fácil despois, cando calquer usuario da nosa biblioteca quere buscar un libro que non o atoma na biblioteca, no momento que buscamos no noso programa, pois accede, está na aula de segundo A, está na aula de quinto de infantil. Entón, iso é algo que para nós foi primordial a hora de xestión e de organización da biblioteca. Outro paso tamén moi importante que estamos vindo agora e que foi primordial na xestión de biblioteca foi o noso paso de Meiga a Coja. Nos aproveitamos o curso pasado que entramos a Plan B a facer a migración a Coja. Fixemos a migración en Coja Cero, sei que moita xente lle daba moitísimo medo, nos tiñamos máis ou menos, pois, cando collín a biblioteca estábamos en, no mellor había 100 fondos, cando o terceiro ano, que foi o ano pasado, cando pasamos a Meiga, xa andábamos por 2000 e pico fondos, é dicir, para que vexamos un poquinho a inversión en fondos que se fixo enorme desde o tipo de biblioteca. Nos decidimos que sí, que íbamos a facer a Meiga a Coja Cero, porque entendíamos que xa que estábamos facendo todo o cambio de biblioteca de mobiliario, estábamos facendo ese cambio transustancial de biblioteca, pois tamén era o momento de dar o cambio a Meiga e aparte aproveitar para facer un expurgo importante. O expurgo que estábamos facendo é un traballo moi tedioso, é moi complexo, é un traballo tamén de moita seguridade, porque nunca sabes moi ben se este fondo o deixamos, non o deixamos. Non falo de fondos a mellor máis estropeados, falo de outro tipo de fondos nos que tes moitas dúbidas do seu valor a mellor literario ou o seu valor histórico, non? Entón, facer a migración a Coja deste xeito manual sí que nos está levando a que estamos analizando libro por libro e o expurgo que estamos facendo é un expurgo moitísimo máis exhaustivo, moitísimo máis analítico e a verdade que estamos encantados todos con este cambio. A migración a comenzamos a mediados do curso pasado e ahora mismo levamos sobre 1500 libros xa catalogados en Coja. Entón, para nós tamén foi un cambio. Aparte de despois todo o cambio de xestión de biblioteca que é genial, é dicir, algo o poder catalogar na nosa casa, poder catalogar na sala de mestres, o momento de catalogado que é moitísimo máis sinxelo, etiquetado, bueno, é algo que a verdad que estamos moi contentos con eso. Aproveitamos tamén a hora de pasar a Meiga, a Coja, perdona, a cambiar todo o sistema de organización da nosa biblioteca. Como vedes aí temos todo por separadores coa CDU ilustrada, tamén xa non temos a separación por pores que tiñamos por niveles educativos, era todo o catálogo pode acceder todo o noso alumnado, serían incluso entre o profesorado e o alumnado que pode decidir e filtrar que tipo de fondos pode acceder ou non pode acceder, pero tamén algo que ganamos, porque antes tamén víamos moito que os nenos non conseguían ou non accedían a todos os fondos porque non sabían onde estaban os fondos de animais, de ciencias, de filosofía, e desta forma é unha forma moito máis visual e que coa formación dos usuarios que fixemos inicial poden acceder todos perfectamente tanto a recuperar o libro como a devolverlo, que tamén era algo que nos costaba moito que recuperar. Entón xa vos digo que foi algo moi bom. Algo tamén que conseguimos con este entrada en Plan B foi o que comentabas tú, ELBE. No momento que entramos en Plan B xa decidimos que tiñamos que darlle uso a ELBE porque veíamos como unha ferramenta moi potente. Como estamos integrando a ELBE no noso cole? Como estamos en este segundo ano, nos somos un centro de ISGAL en quinto e sexto de educación primaria, entón decidimos que un membro do noso equipo de biblioteca se dedicase única e exclusivamente a todo o tema de credenciais digitais, é dicir, as credenciais digitais de Coja e as credenciais digitais de ELBE. Entón, esa persoa que se encarga de non me funciona, perdín a contrasinal, non accedo, teño un problema coa conexión, entón, eu deleguei totalmente nela e esa persoa dedicase en eso, e é tamén a encargada de ir instaurando ELBE en quinto e sexto. Ahora mismo quinto e sexto teñen xa ELBE nos seus ordenadores de Disgal, as horas de ler moitos fanas aí, outros non, e é unha forma que agora estamos intentando xa baixalo a terceiro ou cuarto e a ver se conseguimos a final de curso ter instaurado en todo o centro. De momento, xa vos digo, vamos pouquinho a pouco, pero quinto e sexto xa está traballando, bueno, e aparte o profesorado xa está traballando con ELBE ou polo menos teñen esa oferta para poder empregarlo. Outro punto tamén moi importante na nosa colección foi ese paso que falaban antes María e Hilda tamén de eses fondos de ficción e non ficción.
O noso catálogo que tiñamos inicialmente era totalmente narrativa, era totalmente de ficción. Ahora estamos facendo moitísimo fincapé en conseguir fondos de non ficción. Xa estamos un tanto por cento moi alto, ainda estamos lonxe das cifras que falaban antes, pero, bueno, pouquinho a pouco. Tamén entendo que é moitas veces complicado encontrar non ficción en galego, que é unha das nosas apostas máis claras de os fondos maioritariamente en galego, e costa moito atopalo, pero estamos en ese camiño e sí que estamos intentando facer o catálogo, pois a porcentaxe, intentamos ajustar o máximo esa porcentaxe. E logo tamén intentar ofrecer o máximo catálogo inclusivo, que falábamos antes de lecturas fáciles. Tamén entendemos que todas as tabletas que temos na nosa biblioteca teñen instalada a aplicación de Elbe, por lo tanto que tamén se algún neno no que veñen os recreos e queren utilizarla para facer as súas lecturas poden facelo. Tamén temos nas suscripcións, por exemplo, que temos o Papagaio, tamén temos a suscripción digital, por o que falábamos antes, porque se hai nenos que son a mellor máis visuais ou que ellos prefiren acceder dos digitais, pois darles esa resposta. Entón, no tema de colección estamos en ese punto ahora mismo. Pero xa vos digo, o máis importante para nós foi esa parte de centralizar todos os fondos, conseguir centralizar todos os nosos fondos na nosa biblioteca, o paso de Meiga Coja, que foi unha revolución na nosa biblioteca, e ese Elbe, que tamén consideramos que está a funcionar bastante ben. Outro punto moi importante, evidentemente, nesta transformación que estamos facendo na nosa biblioteca foi todos os recursos humanos. Tamén foi un requisito cando collín a coordinación del plan de biblioteca, que necesitaba un equipo numeroso e con horas de dedicación á biblioteca, porque evidentemente a biblioteca que é un almacén e se o cole ten intención de solicitar un plan B non podíamos ir para diante. Desde o equipo directivo sempre foron facilidades, as cosas como son, e conseguimos un equipo multidisciplinar de 9 persoas, na que temos representantes de educación infantil e de todos os ciclos de educación primaria. Tamén temos representantes do Departamento de Orientación, temos a eles, e tamén temos e logo tamén temos de outros equipos potentes, por exemplo, de Dinamización de Lingua Galega. Entón, sí que no noso equipo de biblioteca é un equipo no que cando nos reunimos temos unha visión un poquinho conxunta de todas as necesidades que ten o noso centro. Conseguimos que todo o equipo de 9 persoas teña polo menos unha hora de coordinación de biblioteca, máis eu como coordinador, que este ano con novos xestión de horarios teño 4, pero hasta este momento tiven 5, que a verdad que sí que agradecerse, porque sí que levamos moito traballo para casa, pero ter 5 ou 4 horas no cole para poder dedicar a biblioteca sí que se nota moito. A maiores desto tamén, desde o primeiro ano instauramos un equipo de voluntariado moi potente, nós temos voluntariado en quinto e sexto de educación primaria. O máis importante para min é quinto, evidentemente, porque xa quedan formados despois para sextos, de sextos despois para quinto, algo así como unha pesquería que se morda a cola, e é un equipo que para nós son un membro máis do equipo de apoio da biblioteca. Eles veñen no momento que poden, veñen as nosas reunións, aportan as súas necesidades, eles dan a visión como alumnado, e a verdad que moitas das súas iniciativas van para diante. Fan a xestión de, pois a mí, agora que falábamos de Coja, eles fan a xestión de préstamo nos recreos, cartelerías, forrado, colocación de fondos, orden da biblioteca, obradoiros, lecturas compartidas, aprendimientos lectores, non sei, seguramente me deixo un montón de tarefas que fan e que delego neles, que é unha maravilla. É un equipo que estou encantado, e os 3 anos que levo, este é o cuarto, sempre funcionou perfecto, o sea, que é algo maravilloso. Estamos intentando entrar na parte de familias colaboradoras, pero, bueno, era o que falaba antes María, temos que ver tamén un pouco como textos de centro. Nós temos un centro que a colaboración coas familias é un pouco complexa, ou polo menos entendo que todavía non teñen esa cultura de colaboración coa escola, entón é algo que temos obxectivos para seguir traballando hasta que consigamos un pouquinho eso. Vai conseguindo un poquinho toda esta parte que estou falando, evidentemente, se non temos un apoio de orzamento, é moi complexo leválo a cabo. O noso cole tamén, desde o primeiro momento, apoiou o máximo que sería o 10%, entonces é unha partida económica por parte do centro que permite moito todo o equipamento do que falamos, vale? Tanto para o funcionamento da biblioteca como para a nosa colección, como para diferentes materias que necesitamos para as actividades que estamos elaborando. Entón, contar con ese apoio orzamental é moi importante. En canto aos proxectos que estamos levando na biblioteca, aparte de toda esta parte que vexemos sobre respecto ao momento de lectura e escritura, esta parte máis de información e estamos traballando, nós non traballamos por proxecto documental integrado, ainda o centro
non estamos preparados para asumir a biblioteca un proxecto documentario integrado, entonces atopamos algo intermedio que é o proxecto anual de centro, o proxecto, digamos, que é un proxecto que sí que engloba a dinámica anual de todo o centro, pero un proxecto que sale desde o equipo directivo e que todos os equipos do centro colaboramos dos mesmos equipos. Dice que a biblioteca sí que aporta e traballa da parte, digamos, documental e de traballo de información, e o resto de equipos pois aportan o seu. Eu vexo como unha parte previa a dar ese paso ao proxecto documental integrado. Aparte de eso, tamén traballamos esta biblioteca con proxectos como a gamificación, que vamos ver mañá con calma, entón aquí non me paro nada, e despois, evidentemente, apoyamos a todos os proxectos que ten tanto o centro como todos os proxectos de aula, é dicir, que damos soporte a todos os proxectos que se están desenvolvendo no noso centro. Nese proceso de transformación da escola e de biblioteca que estamos facendo, tamén os horarios xogan un papel clave, están xogando un papel clave. Nós temos unha asignación horaria para cada tutoría durante a mañá, na que teñen unha total exclusividade para o emprego da biblioteca e de todos os seus recursos. Temos un horario no que a principio do curso todos os tutores anotan, pois terceiro B a segunda hora os martes, e xa se sabe que a segunda hora os martes terceiro B ten a biblioteca en total disponibilidade e exclusividade para eles, para todos os recursos, tanto creativos, como de información, como de préstamos, fondos, para que empreguen a biblioteca para o que queiran. A maiores deso, abrimos a biblioteca todos os recreos, hai un profesorado de garda en cada recreo, máis todo o personal voluntario da biblioteca na que facemos xestión de préstamos. Nun principio só facíamos obradoiros co material que tiñamos, pero este ano, co paso como falaba a Coja, sí que poidemos facer préstamos, porque é tan intuitivo que o alumnado voluntario é totalmente autónomo a hora de facer préstamos, e sí que víamos, que seguramente nos pasaban moitos dos vosos coles, que non é todo tan bon, había moitas tutorías que non baixaban a biblioteca a pesar de ter esa hora de mañá e que moitos nenos non baixaban a facer un préstamo, e a nos rompíasenos a alma. Tíamos profes no equipo que, pois, por exemplo, a miña compañera de inglés que collía a súa propia hora de inglés e nesas tutorías que non baixaban a biblioteca, ela collía na súa hora de inglés e baixaba con eles a facer o préstamo. Entón, para darlle un puño de respostas ás cousas que fomos vindo, abrimos a biblioteca tamén a préstamos durante os recreos, que o xestiona o equipo voluntario. Entón, agora, máis ou menos, se a tutoría non baixa nesas horas e non aproveita o espazo, pois se que ese alumnado pode vir á biblioteca e facer préstamo. Feito era algo que os nenos sempre me choraban no patio, que non fomos a facer o préstamo, claro, obres. Entón, fomos conseguindo. Tamén abrimos polas tardes. Nós temos permanencia nos coles, no cole de 4 a 6, entón abrimos a biblioteca tamén nese espacio de tempo. De momento, estábamos abrindo para alumnado como actividade extraescolar para traballar ali cos recursos que temos, e este ano abrimos a familias. O que vos decía, o noso contexto de cole, pois non temos de momento visitas de familias, ou facemos por inscripción previa todavía, que nos avisen, oye, queremos ir a facer o préstamo tal, pero de momento non, pero bueno, teñen esa opción de que xa poden vir ás bibliotecas pola tarde e facer o préstamo. Ainda non o conseguimos, esperemos que conseguilo máis pronto que tarde, pero bueno, xa teñen esa opción de poder facelo. En canto ás actividades de fomento de lectura e escritura que estamos así desenvolvendo ahora na Biblia e que en ese proceso de transformación que facemos, unha moi importante para nós foi as mochilas viaxeiras. Como vos decía, nós temos escolas adscritas que se incorporan ao noso centro primeiro de primaria, que veñen de bibliotecas potentes. Chegaban ao noso cole e de repente rompíase toda a súa continuidade de biblioteca e a súa trayectoria de biblioteca. Entonces, un dos puntos máis importantes era darle esa continuidade. Entonces decidimos, no momento que coña a coordinación, que tíamos que empezar co proxecto de mochilas viaxeiras e levar un pedaciño da nosa biblioteca ás casas, que eran proxectos a parte que les a coñecían. Entonces comezamos, tamén era imposible asumir, non tíamos fondos para instaurar mochilas viaxeiras desde infantil a sexto, entón a decisión que fixemos foi que todos os que viñan das escolas en primeiro continuarían con mochilas viaxeiras, metíamos mochilas viaxeiras no infantil do noso centro e iríamos cada curso instaurando mochilas viaxeiras. Este curso, pois vamos por cuarto de primaria, o curso que ven faremos quinto e o curso que ven sexto, e xa teremos o proxecto instaurado en todo o centro. A parte deso, este ano tamén xa nos empezamos a meter en mochilas viaxeiras temáticas que ofertamos para que as familias podan levar en préstamo con determinados temas, vale? máis específicas das que temos, digamos, máis xerais, que son as que levan as tutorías cada semana a súa casa. A maiores deso, vale,
Temos as horas de ler, tamén, pois eso, establecidas no horario. Outro punto tamén importante que fixemos en Dirección de Lectura foi o club de lectura. Empezamos con un club de lectura para profesorado e agora estamos con un club de lectura para quinto e sexto de primaria e temos tamén club de lectura para profesorado, pero no que para coordinarnos con outras bibliotecas temos convidados aos centros adscritos. Entón, o noso club de lectura é de profesorado, pero profesorado das escolas escritas, o noso cole e vas o de alumnado. Tamén lanzamos este ano proposta para familias de club de lectura, pero non conseguimos porno, así que a temos tamén aí en stand-by. Realizamos concursos, recitais, certames, as lecturas compartidas son totalmente sistematizadas no cole, temos todas as semanas lecturas compartidas, tanto dos voluntarios como dos profesorados, outro alumnado xeral, que vai ser infantil, a primeiro e segundo ler contos. Temos a oferta de contos na lareira que as familias veñan contar contos na escola, non é moi popular tampouco, pero bueno, sigue esa proposta aí. Elaboramos as guías de lectura ao final de trimestre, temos aprendamentos lectores en varios momentos do cole docente durante o curso, pois, por exemplo, convivencias con outros centros, nos nosos centros, etc. Se os acabamos. A documentación, en canto a documentación que estamos elaborando, pois nos elaboramos eso, o plan anual de lectura e o plan de traballo de biblioteca en inicio de curso, e o curso pasado fixemos o plan de lectura, un traballo que fixemos entre todo o equipo de biblioteca en colaboración coa CCP. Fomos elaborando pouco a pouco durante o curso e non é o mellor plan de lectura, pero sí que polo menos é o máis axustado, digamos, ás necesidades que temos ahora mismo no cole. Despois, pouco a pouco, iremos modificando ese documento, pero sí que conseguimos facelo máis ou menos axustado á nova realidade que temos no centro. En canto ás actividades que desenvolvemos no espacio, aparte de todo o que falamos do documento de lectura, elaboramos diferentes obradoiros con familias, encontros con autores, conferencias, exposicións, é dicir, con espacio aberto e vivo durante toda a xornada lectiva de luns a venres. A comunidade educativa para nós é imprescindible, conectamos con ela, como vos decía, a través das mochilas viaxeiras, dos contos dos pais, dos obradoiros, dos clubs de lectura. O blog é imprescindible para, máis que para a comunidade educativa, porque é algo que as familias non entran a velo, pero sí que nos funciona moi ben para mí e para o equipo de biblioteca como unha bitácora de todo o traballo que facemos, porque despois entras ali e na nubecilla buscas que fixemos no aprendimento de lector, que fixemos aquí, que fixemos alá, entón sí que queda como un diario de traballo da biblioteca moi importante. Aparte no noso blog, nos para fomentalo e que sí que entre, pois temos o catálogo da nosa biblioteca, temos as sugerencias para libros está ali, todas as inscripcións as facemos por medio do blog para que se obligalos a entrar e polo menos que podamos verlo por aí. A maiores deso temos Instagram, que sí que é, digamos, o medio que máis chega ás familias, pero intentamos que o blog non perda esa esencia. Abrimos polas tardes tamén para eles e tamén temos diferentes actividades que organizamos coas bibliotecas municipais. A parte das bibliotecas dos centros adscritos, na biblioteca municipal tamén facemos visitas, obradoiros, o club de lectura de profesorado facemos un conxunto con eles, todos que tamén os temos en conta a hora de traballar. Outro punto tamén importante neste cambio que estamos facendo na biblioteca é a formación. Desde o primeiro momento temos un PCDP cunha línea de biblioteca na que nos formamos no que consideramos que estamos vendo COJA, organización e xestión de fondos, documentación do proxecto que estamos traballando, fomento de dinamización da lectura, é dicir, traballamos diferentes temáticas desde o centro que nos interesan, a parte da formación individual que podamos ter neles e a formación de usuarios que facemos ao comezo de curso para familias, da que veñen moi poucas, profesorado e alumnado. E por último, a avaliación. Para nós é imprescindible. María antes dicía que era importante facela ao final de cada trimestre, sí que é verdade, ou incluso ao final de cada actividade potente. A nós non nos dá ainda para facer eso, facemos ao final de curso, nos mandamos un Abelarbox, un formulario en rede, tanto as familias como o profesorado como o alumnado. O alumnado, evidentemente, non é que son axustadas as necesidades ou características de cada alumnado. Despois, se nos volcan as gráficas por resultados, nos facemos o seu análise desto e a partir de aí volcamos as líneas prioritarias para o curso que ven axustadas ao que temos na avaliación. E xa está. Foi un pouco rápido.